Bueno, boa tarde a todos e todas. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de novembro, o último pleno ordinario do ano 2024. Primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Se dá por válida, pois aprobámosla por unanimidade. Punto número 2, o expediente 493/2024, acción de regreso. Perdona, estábame apuntando aquí, teño que excusar a ausencia do portavoz do PSOE por unha cuestión de saúde que está ingresado, se non estou mal informado, está ingresado, non é unha cuestión grave, pero está ingresado. O punto número 2 é expediente número 493/2024, acción de regreso. Neste punto, os concelleiros e a concelleira que estamos afectados por formar parte da corporación e votar a favor do convenio coa cooperativa no ano 2007, vámonos a abster na votación, o noso posicionamento vai ser abstención, e non vamos ser os que fixemos a posición do grupo de goberno. Cedemos a palabra a Raquel como portavoz do grupo. Pola nosa parte, como partes interesadas tamén, a miña compañeira Esther e máis eu, non participaremos nin neste punto, nin na votación. Por lo tanto, se estimades oportuno, sairemos fora de aquí, podemos volver cando finalizo o punto, sin problema ningún, o sea, non temos ningún problema, levantámonos, vámonos e volvemos despois. O de participar ou non nun pleno, pois é libre e voluntario. Se non queredes participar, pois non participades. Ten a palabra Raquel. Bueno, pois, escoitase isto. Bueno, aquí sí que se escoita. Bueno, a ver, nada, temos aquí o... Bueno, se non vai tocar, se compañeros oficiales non está. Bueno, como ben dicíamos aquí antes, hai un expediente que é o número 493/2024. No seu día, que se debate aquí no pleno anterior, foi o mes de marzo, foi o 30 de octubre. Pois había unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que establecía que tiñamos que abrir un expediente e facer unha proposta de resolución. Entón, bueno, xa se votara aquí a favor por parte de todas as partes en facer ese expediente e agora temos aquí un informe instructor que ten unhas conclusións finais que basicamente, e moi resumidamente, o que van a decir que non será os fundamentos xurídicos para iniciar unha acción de regreso e que toca votar a favor ou contra do resultado final da proposta. E nada, non sei se tens algo que alegar Pois non, eu lino e reino, a verdade é que ven con moitas palabras técnicas, pois estou a entendelo, e, bueno, pois, non estou de acordo coa resolución, entonces votarei que non. Vale, bueno, nada, nos vamos a pasar a votación, simplemente por aclarar un pouco, establecer que a proposta de resolución é alá dos criterios técnicos que tampouco non vou entrar niso. O que resolve basicamente, así a modo de resumen, é que a acción de regreso non ten sentido porque non serán os fundamentos ni os requisitos e que entonces que se declara que non, digo, e leo literal, porque non quero ler o que non corresponde. Proposta de resolución, primeiro declara que non concorren os requisitos para a exigencia de responsabilidade patrimonial. Segundo punto, en atención aos fundamentos esgrimidos no presente informe, desestimar as alegacións presentadas pola nosa banda. E terceiro, elevar esta proposta e elevar a votación. Así que, se non tens nada máis que apelar, eu teño que toca votar. Votos a favor? Está votado? Vale, 4 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 3 abstencións. E listo, nada máis que para esta banda. Bueno, pasado o punto número 2, poden, se queren incorporarse. Se non queren incorporarse, poden seguir fora. Bueno. Punto número 3, expediente 824/2024, actualización
ao IPC das ordenanzas fiscais para o ano 2025. A palabra a portavoz. Boa tarde a todas e todos. Este punto, como ben acaba de indicar o alcalde, pois faz referencia ao trámite de actualización das ordenanzas fiscais segundo o incremento do IPC. Un trámite que, de alguna maneira, pois tamén sirve a nivel informativo para que todas as persoas pois, que queiran consultar os prezos, tasas que figuran, pois saiban exactamente a cantidade actualizada que corresponde a cada unha destas ordenanzas. Ben. Non hai moito máis que decir, foi un tema que se debatiu rápido na comisión informativa e algo que está por lei que non se pode decir moito máis. Ben, só unha puntualización, non está por lei, está nunha ordenanza. Bueno, Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 4, expediente de 826/2024, ordenanza da taxa por recollida e xestión de residuos. A palabra ao portavoz. Ben, aínda que acabamos de aprobar por unanimidade no punto anterior a actualización do conxunto de ordenanzas e dos seus prezos, no que se inclúe efectivamente a ordenanza fiscal T3, que é a reguladora da taxa por recollida do lixo. Con este punto, de alguna maneira, non só falamos da modificación, senón da derogación do texto anterior, dado que, unha vez que se inicia o proceso de modificación desta ordenanza para actualizala, por unha banda, en tema de cuantía económica, para actualizar a recadación en relación á xestión de recollida de residuos, pois tamén, de alguna maneira, o conxunto do texto trata de ser mellorado para ser máis descriptivo da realidade a que se refire. En relación a esta cuestión, a min me gustaría sinalar que o principal factor deriva do incremento dos custes do servizo. Ben, é verdade que ao longo do tempo son numerosos os factores, como poden ser custos de combustible, persoal, etc., que poden incidir no prezo, pero o factor máis determinante que nos leva a ter que actualizar esta ordenanza é o impacto do incremento do custe que supón o tratamento do lixo na planta de Sogama, unha cuestión que xa foi debatida aquí en pleno e que se coñece sobradamente cal é o noso posicionamento ao respecto. O incremento do prezo de Sogama para os concellos deriva da aposta dun determinado modelo de xestión dos residuos na planta de Sogama, que é principalmente a vía de incineración, unha cuestión que está penalizada e que ademais fai que esta empresa de carácter semipúblico, coa participación da Xunta de Galicia, siga apostando por este modelo soleto e decida imputar os custes para evitar que Sogama teña perdas, decide imputarllo aos concellos. Xa se sinalaba na carta que se nos deriva aos concellos que para que garantir a sostibilidade de Sogama, que era imperativo incrementar a taxa que se lle aplica aos concellos. Advertíamos que esta cuestión iba derivar en que ao final a que se lle vai a ter que imputar este incremento do custe dos servicios implica unha subida na taxa do lixo. Hai que decir que o incremento que nos aplica Sogama aos concellos, o que está previsto para o ano 25, é un incremento do 30%. Hai un informe técnico económico, un informe de intervención, cun análisis pormenorizada dos custes,
da realización do servicio, unhos custos que, segundo indica este informe, son de 132.599 euros ao ano a prestación deste servizo por parte do Concello, e tamén unha análisis pormenorizada de aqueles conceptos que debíamos de ter en conta a hora de elaborar e redactar este texto. O texto que fai é que fai unha descripción moitísimo máis pormenorizada dos conceptos, discriminando entre vivendas, entre diferentes tipoloxías de locais comerciais e industria, que de alguna maneira fan que podamos ver de xeito moito máis claro a diferenciación da taxa que se aplica tamén en función da cantidade e tipo de residuos que impactan na recollida de lixo municipal. Con todo, gustaríame decir que os incrementos que figuran na ordenanza non alcanzan ese 30% de incremento que si vai penalizar ao Concello, chegan, nalgún caso, a un 20%, e no que sería o impacto do incremento da suba no peto dos veciños tamén entendemos que estamos a falar ao final dun incremento relativamente asumible. Estamos falando que no caso de vivendas falaríamos de unha cuantía de un incremento de 13 euros, que non son, estamos falando que non alcanza mensualmente unha cuantía moi grande, pero sí que é verdade que a situación obriga que señamos responsables e que tratemos de garantir a sostenibilidade do servicio que é necesario para a veciñanza. O total da estimación de recadación que se calcula efectivamente non alcanza a cubrir a totalidade desos 132.599 euros que sí que custa o servizo, e quedaría algo por debaixo, chegaríamos a en torno aos 125.000 euros segundo o que se estima, sin aplicar. A previsión de recaudación sí que é unha estimación. Belén. Bueno, pola nosa parte, entendemos que para o Concello ter que aplicar unhas tasas aos veciños desta índole, aínda que non ao largo do ano se dividimos nos meses de recollida, non vai a significar unha exageración, pero sí unha subida importante. Entón, desde o noso grupo tamén queríamos propoñer unha serie ao grupo de goberno unha serie de medidas a ter en conta que podían chegar incluso a reducir os costes de recollida, ou que sería bo telos en conta, ou incluso chegar a facer algún estudio para poder, se pode ser posible, leválo a cabo, ou simplemente ver se será posible reducir en algún momento eses custes. Entonces, unha das primeiras medidas é a de dispoñer de contenedores. Hai moitas zonas do Concello, eu falo das que teño máis cerca, que non temos os contenedores adecuados para poder reciclar ou separar o que é o lixo adecuadamente. Unha vez eses contenedores estén colocados, tamén é importante unha política que xa falamos aquí dela, é unha campaña de concienciación. Xa falamos no seu momento que decía a concelleira, que decides que non reciclamos ben. Bueno, unha parte é verdad que non se recicla o ben que poidamos, que temos que ser conscientes de que a partir de agora, ao mellor, temos que empezar a pensar en elevar unha política un pouco máis e mellor de reciclaxe. Entón, apostar por unhas políticas e concienciar a xente do bo que é reciclar. E despois hai outra posibilidade de estudio, que hai zonas do Concello donde, desgraciadamente, porque a xente vai abandonando ou porque vai morrendo e queda moita menos xente, ao mellor hai zonas que se pode incluso espaciar a recollida de lixo. Eu falo por algunhas zonas de cerca de onde vivo eu, que, sinceramente, se pode recoller cada 15 días, non ten por que ser cada 8.
chega ben, quero dicir, hai veces que aí vai o contenedor pois, con unha bolsa de lixo, que sería innecesario gastar eses cartos de recollida en todo iso. Facería falta facer un estudio e mirar se é posible en algunhas desas zonas pois, reducir eses custes. Ben, agradécense as propostas, todas as propostas son interesantes cando se fan propostas constructivas. Hai algunhas cuestións que estabas propoñendo que gustaríame matizalas, non? É dicir, dispoñer de contenedores para reciclar. Primeiro, os conceptos, é dicir, os cidadáns non reciclan, os cidadáns o que fan é separar en orixe, é dicir, reciclase despois o material cando se as empresas que se dedican a iso. Poñer máis contenedores, claro, ambientalmente, poñer un contenedor, ir recoller contenedores separados en sitios moi illados, o custo da recollida é superior ao custo ambiental de recoller. É dicir, non en todos os sitios pode haber contenedores de todas as fraccións. Entre outras cuestións, porque a recollida, por exemplo, como ben sabes, a recollida, por exemplo, da fracción envases, o chamado contenedor amarelo, non recollemos directamente o Concello, recolle unha empresa. Claro, o custo de recoller esa fracción en sitios moi illados é superior ao que aforras que non vai separado. As campañas de concienciación estáse niso. Temos pendiente a execución dunha subvención da propia Xunta de Galicia para facer unha campaña de concienciación. Unha das cuestións que máis cambiou no presente é a recollida de materia orgánica, da fracción dos biorresiduos, que a partir de xa non poden ir no contenedor xenérico. A fracción, os residuos, o que é a fracción de orgánico, recollelo en todo o término municipal nos concellos rurais é unha cousa antieconómica, antiambiental e ilóxica totalmente. Ao contrario do que nos están dicindo os grandes gurús do sistema, que claro, a recollida de residuos en moitos casos convirteuse tamén nun negocio para as grandes operadoras dos servicios, as grandes constructoras teñen empresas que se dedican a recollida e tratamento de lixo. É un negocio recoller o lixo en moitos sitios, está externalizado. Os concellos pequenos non poden recoller todas as fraccións en todos os puntos porque é imposible, é antieconómico. E por onde hai que ir é por outras vías. Algúnas apuntábalas ti, é dicir, pois en sitios que se poida espaciar máis no tempo ese, pois claro que é un aforro porque non tens que ir cun camión todos os días e tal. Iso podese facer se a fracción orgánica non se recolle. Se a fracción orgánica lle damos un tratamento adecuado, que o tratamento adecuado é o autocompostaxe, a compostaxe domiciliaria, que é por onde apostamos aquí na ordenanza. Apostamos, por iso se fai unha bonificación xa de oficio a todos os vivendas unifamiliares do 10%. Despois, o de cuestións que comentabas ti, que son esas vías estánse explorando, que é pois acercar o punto de recollida ás vivendas, máis que espaciar, senón acercar o punto para tamén autoforzarnos a todos os cidadáns a facelo un pouco millor. É dicir, se separamos ben en orixe, pois pódese aforrar incluso. Podemos incluso chegar a aforrar, porque o gasto grande que temos, un dos gastos importantes que temos é o tratamento da fracción restos, que é o que vai a Sogama. Entón, hai que avanzar nesa liña, pero non é tan sinxelo nos concellos como San Sadurniño. Concellos que ten 100 km cuadrados é unha dispersión alta, temos 220 entidades de poboación. Claro, é fácil teorizar, é fácil dicir, hai que espaciar no tempo, pero hai que dicir á xente que lle va a recoller cada 15 días, claro, é complicado, porque estamos adaptados a un sistema, estamos adaptados a que nos recollan o lixo cada semana,
cando menos cada semana. Na zona urbana, cada 2 veces na semana. Por lo tanto, non é tan sinxelo facelo. Claro que había que ir por esas vías. E por esas vías, con concienciación, poderíamos incluso plantexarnos manter esta tasa de lixo. Porque esta tasa de lixo non é o punto final. Non é o punto final porque o sistema vai seguir subindo. Vai seguir subindo e non hai nada máis que mirar a outras sociedades. É dicir, as sociedades máis avanzadas de tratamento do lixo costa máis, o tratamento do lixo. Porque somos unha sociedade que tiramos moitos. É dicir, teorizamos moito sobre as 3 R's, a reutilización, reducción e reciclaxe, pero quedámonos na última, no reciclaxe. E por onde había que empezar era pola reducción e despois pola reutilización. E iso é máis cuestións legislativas que cuestións dos plenos do Concello. Claro, hoxe calquera, cando vamos comprar unha loncha de salchichón, xa nos ven con un plástico e máis con unha bandexa de por os pan. Iso solo podes evitar non poñendo contenedores ou dicindo a xente que teña que separar. Pódelo solucionar legislando e impedindo que se fagan esas cousas. Algo estás avanzando nesa vía, pero vamos moi lentos, entre outras cousas, porque a fabricación de envases é unha actividade económica importante nas sociedades como a que vivimos. As empresas viven facendo envases que temos que consumir e pois tiralos, e pois temos que desfacer deles. E iso é o problema desta cuestión. Pero, bueno, agradécense as posturas. Non obstante, tamén agradeceríamos que esas cuestións se dixeran na Comisión Informativa, porque na Comisión Informativa dache tempo a reformar algunhas cuestións na ordenanza e non no pleno, porque no pleno non podemos vir a un pleno e cambiar a ordenanza. É certo que as cuestións que estás propoñendo ti encima da mesa non son cuestións que afectan a ordenanza, pero se afectaran a ordenanza sería imposible xurídicamente porque a Secretaría tería que facer o preceptivo informe. Entón, agradeceríamos que esas cuestións se puxaran encima da mesa ou previamente ou na propia Comisión Informativa, que para iso son as comisións informativas. As comisións informativas non é unha repetición do pleno, unha repetición automática do pleno, senón que é unha comisión de traballo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto número 5, expediente 858/2024, modificación de RPT. A palabra, María. Ben, o presente punto fai mención aos acordos acadados logo do proceso de negociación para a modificación puntual da RPT do Concello de San Sadurniño. Unha modificación e un proceso de negociación que chega nun momento no que se teñen finalizado procesos de contratación e tamén unha boa parte dos procesos de estabilización de persoal, polo tanto, se daban as condicións para facer unha valoración a través do proceso de negociación que, por unha banda, foran a unha mellora na organización interna e adaptación desta nova realidade e que, efectivamente, por outro lado, o proceso de negociación deriva e redunda en melloras para as condicións laborais dunha boa parte do persoal municipal. En relación falamos de que é unha modificación puntual porque concretamente atinxe a unha parte do persoal. Na documentación que se anexa ao punto está recollido o anexo que fai mención a aquelas cuestións propostas que se fixeron por parte dos representantes do persoal municipal que foron obxecto de negociación na mesa, así como as súas conclusións e tamén figura
o quadro retributivo no que aparecen reflexadas as melloras a este nivel pois, que finalizan o proceso. Así, a grandes rasgos e de xeito resumido, pois, para explicar en que consiste esta modificación, pois falaríamos en primeiro lugar a nivel organizativo pois de modificacións nas funcións de certo persoal pois para axustarse mellor ao funcionamento e realidade do Concello. Falaríamos así pois dos postos de administrativos de administración xeral que se unifican as funcións nunha única ficha, o que, pois, de alguna maneira fai que estes postos compartan funcións, estean ao tanto do seu traballo e que nunha administración pequena como esta, pois favoreza pois, de que de alguna maneira as ausencias, períodos vacacionais, etc., o que de xustiza para o persoal, pois facilite que poidan ser sustituídas unhas por outras e dar continuidade pois, a un bo funcionamento sin que isto se sinta. Do mesmo xeito, pois, se introducen tamén modificacións relativas ao posto de técnico de xestión coa mesma finalidade, a mellora do funcionamento e tamén en relación a diferentes postos vinculados á área de benestar e de igualdade. Por unha banda, o posto de traballadora social, que se incorporan as funcións de coordinación do persoal da área, unha área ben dotada de persoal que atende pois a moitas finalidades e a moitas persoas na que se require pois esa figura que de alguna maneira se encargue pois da coordinación e mellor organización do servicio. Por outra banda, a creación do posto de administrativo de servizos sociais. Nesta altura, pois o perfil e o posto co que se conta é o de auxiliar administrativo. Entendemos que se trata dun posto que cubre mellor coas funcións que serían requeridas para todo o alcance de apoio administrativo que require unha área tan grande, e tamén en relación aos postos de auxiliar de axuda no fogar, pois se determinan e actualizan o número de postos de traballo que se recollen na RPT, así como a súa xornada de traballo, o cal, efectivamente, quedando incorporado, pois vai a permitir abrir os necesarios procesos de contratación e dar reforzo a un servizo pois que de alguna maneira vai a redundar non só en máis atención, sino en posibilidades pois tamén que van a redundar na mellora tamén das condicións do conxunto de traballadoras, como é activar pois a posibilidade de rotacións para mellorar días de libranza, etc. Por outra parte, na área de servizos urbanismo tamén se introducen modificacións para os postos de oficial de maquinaria e os postos de operario de maquinaria, así como tamén, por último, pois o posto de conserxe. Este conxunto de modificacións nas funcións, pois o que pretende, como digo, é axustarnos mellor ao funcionamento, a melloras no funcionamento e dinámica xeral do Concello. Estas modificacións pois nas funcións aparellan unha serie de cambios pois na valoración e redundan pois en certas melloras económicas pois para as persoas que contan con estes postos. Belén. Por a nosa parte será Esther a que defenda este punto. Esther. Ben, nós temos diante as actas da mesa de negociación e a verdade é que o primeiro que vou facer é agradecer telas porque noutras ocasións si que temos traído aquí temas nos que simplemente tiñamos un informe dicíndonos que a votación había sido favorable na mesa de negociación, pero non chegábamos a ver as actas nen o que se deliberaba cos traballadores. En algún momento incluso recordaredes que se pideu aquí neste pleno o poder participar, aínda que fose de oíntes,
E aí, de momento, non chegamos, pero polo menos si chegamos a ter a disposición nosa as actas e a poder lelas. Co cal, iso tamén é de agradecer pola vosa parte, pero sí que é certo que nos dá unha visión máis clara da realidade. Con esas actas diante, nós o que chegamos a comprobar é que hoxe temos aquí unha proposta para a modificación da RPT que non foi aprobada coa unanimidade dos traballadores. Temos que decir e informar aquí que non todas as persoas que estaban sentadas nesa mesa de negociación votaron a favor desa modificación. Partindo... Non, pero quero deixar eu claro que non foi aprobada por unanimidade. Entonces, partindo desa base, vai ser esa base que nos usemos para absternos desta modificación. É verdade que hai modificacións, desde o Grupo de Goberno acábasenos de explicar que é sempre coa finalidade de clarificar as tarefas de cada un dos postos de traballo, pero se un lee as actas da mesa, dase conta que os traballadores non teñen esa mesma opinión. Esa unificación que se fai da ficha única para persoal administrativo da Administración Xeral, os traballadores recoñecen nesa mesa que lles xera incertidume, que eles estaban conformes ou vían mellor a opción que tiñamos en vigor ata o día de hoxe. Eles explican nesa mesa, e así vos lo explican a vos, que esa proposta fai que eles se sintan moi condicionados polo criterio que tome no momento concreto o equipo de goberno. Chegan a recoñecer incluso na mesa, sentados con vos, os traballadores, que o que teñen diante lle supón unha mellora económica, pero que non lle supón unhas melloras das condicións de traballo. Así vos los poñen na mesa. Vos hoxe aquí decides que hai melloras das condicións laborais dos traballadores. Eu entendo que eles non teñen a mesma visión que tedes vos. É certo que falades agora das traballadoras de axuda no fogar e o plantexades como algo moi útil á hora de reforzar o servicio. Oxalá sexa así, porque sabedes que desde este lado o Partido Popular moitas veces demandou reforzo no servicio, co cal oxalá o cheguedes a facer. Se eso redunda en máis persoas atendidas por parte do SAF, pois benvido sexa. É verdade que estades aquí agora falando de melloras das condicións das traballadoras. Non sabemos se falades de melloras das condicións de traballo ou se falades de melloras nas retribucións. Nós si vemos un cadro de retribucións e unhas subidas de determinados soldos, pero non hai subidas para todo o persoal que traballa no Concello. Co cal tamén queremos que quede aquí claro que non se aprobou con unanimidade e as melloras das retribucións non son para todo o persoal. Polo tanto, nós ímonos abster. Ben, a min, máis que nada así por matizar, non? Evidentemente, non sei se temos claro como se chega a aprobar unha RPT. É un proceso de negociación no que hai un proceso de debate e discusión entre as partes onde é normal que durante ese proceso, pois, evidentemente, é lexítimo e así debe de ser, porque é mecanismo de mellora, que a parte dos representantes dos traballadores ergan a súa voz e reclamen mellorías e fan as súas valoracións, e é lexítimo as propostas da outra parte. É un proceso de negociación, verdade? Eu, a información que teño da mesa, efectivamente, é polos mesmos mecanismos que vos. É certo que non se aprobou por unanimidade. Aprobouse con todos os votos a favor, agás unha abstención, ningún voto en contra. Entonces, bueno, non creo que fora tampouco un acordo de grande discrepancia, porque non estamos falando de votos en contra. Unha abstención e o resto dos votos a favor, por parte dos representantes dos traballadores e por parte da outra parte da mesa.
Efectivamente, o fin desta modificación da RPT aparella melloras nas retribucións e tamén melloras nas condicións salariais, melloras nas condicións de traballo. Evidentemente, non poido evitar, Esther, determe concretamente nese punto ao que faz referencia pois ao colectivo do SAD. Este goberno pode decir coa cabeza moi alta e sin poñerse colorado e que deu sempre pasos adiante para mellorar sistemáticamente as condicións das traballadoras do SAF e, ademais, dunha maneira bastante inédita en calquera administración, sin que ninguén llo pedira, sin unha soa petición. E fomos mellorando paso a paso. Melloramos as xornadas laborais, dotamos as traballadoras do SAF dun convenio que non tiñan, se lle recoñeceu, se modificou a anterior RPT, falas que non todo o mundo mellora. Eu non sei se lembrades, aquela RPT na que se integrou e se fixo un esforzo enorme para que xustamente o colectivo que mellorara as súas condicións de xeito especial eran as traballadoras do SAF, as máis penalizadas, as que están andando polo territorio e as menos consideradas. Teño que decir que sí que me acordo co voso voto en contra. E iso tamén foi así. E nesta ocasión era necesario tomar o acordo co persoal da dotación destas plazas e era un paso previo para facer as cousas ben, porque se non o fixéramos aquí, pasado mañán teríamos unha oposición dicindo que así non se fai e que está mal feito. Así que o que fixemos foi que isto pasara por un proceso de negociación, acordar con que xornada e cantas prazas. E iso é o que vai a pasar e estas plazas se van a contratar porque vamos a seguir reforzando o servicio como se leva feito por parte deste goberno do BNG desde o día 1 que foi goberno, que se ampliou o número de traballadoras, se lles mellorou, como dixen, xornadas, etc. E así vamos a seguir. Ademais, teño que decir que neste proceso de negociación non aparece na tabla de retribucións, pero siguen sendo un colectivo beneficiado, porque elas que están a xornada parcial saen beneficiadas en proporción á reducción de xornada ás 35 horas, así que tamén melloran nese aspecto. Así que creo que por esa vía non. Por esa non. Explorade calquera outra, pero por esa non. Tes algo máis? Unha puntualización dun segundo. Nós imos seguir aquí reclamando melloras para todos os traballadores do Concello. Por esa vía, sí imos ir. Bueno, eu xa para rematar o debate, primeiro, eu penso que, non sei se vos quedou algo da participación de Feijóo outro día no Congreso da UGT, o mellor tú estes... quedouvos algo aí, porque é o mundo ao revés, non? Escoitar agora o PP isto, cando, por exemplo, un dos problemas que hai que a axuda no fogar en todo o territorio é que a Xunta de Galicia lle está transferindo aos concellos 12 euros por hora. 12 euros por hora. Non lle des á cabeza que 12 euros por hora, e evidentemente as traballadoras da axuda no fogar que traballan en Sesadorniño cobran bastante máis de 12 euros a hora, cobran xustamente o doble. Pero esa diferencia que na tiña que pagar o Concello, que non é unha competencia municipal, que a tiña que pagar a Xunta, pois non está pagando. Entón, esa xa é unha cuestión que deberíase ter en conta cando se di. Despois, outra cuestión que dixeche ao principio, que está moi ben de cara á galería, pedimos participar nunha mesa de negociación. Home, eu penso que na negociación do convenio xeral do personal da Xunta non participa Ana Pontón nin por aí. Evidentemente, te conoces algún concello onde na mesa xeral de negociación a mesa xeral de negociación negocian as partes. Unha parte, a parte económica, que representa o goberno do concello, e a parte social, que representa os representantes dos traballadores. Non é un pleno bis, é unha mesa xeral de negociación onde as partes chegan a acordos.
como ben dixo a portavoz, neste caso foi un acordo, os traballadores e traballadoras, os seus representantes, legitimamente defenden e siguen a estrategia que mellor lles parece e defenden o que pensan que é mellor para eles. E chégase, ao final, chégase a un acordo, como ben dixo a portavoz, a un acordo donde, precisamente, sin votos en contra, iso quere dicir que a maioría dos traballadores representados polos seus representantes, pois validaron ese. É verdad que o PP non valida, vale, tampouco validou na anterior RPT, Home, o Concello incrementa a masa salarial, ademais dos incrementos que di a lei, porque os funcionarios, o personal das administracións públicas, sabedes que os incrementos salariais veñen marcados pola Lei de Presupostos Xerais do Estado. Os concellos non poden alegremente subirlle o que queiran. Isto non é unha empresa privada onde a patronal pode subir o que estime. Nun concello ou nunha administración pública ben determinado na lei xeral nos presupostos xerais do Estado. Cando modificas un RPT, se modificas as funcións, incrementar a masa salarial. Incrementas a masa salarial en 32.838 euros. Ademais de reducir a xornada, que ainda non está reducida por lei, reducir a xornada a 35 horas semanais. Podo dicir, e podemos dicir, que os traballadores e traballadoras do Concello de San Sadurniño son traballadores e traballadoras que están nunhas condicións salariais e de condicións de traballo pois homologables a calquera concello do entorno. E podedes preguntar, colectivos como as traballadoras da axuda no fogar, sin lugar a dúbidas que están homologables en millores condicións que en moitos sitios. Entre outras cousas, porque na maioría dos sitios, non lle deades a cabeza, na maioría dos sitios está externalizado o servicio, que é por donde apostan algunhas forzas políticas. Precisamente a forza política que o outro día estaba representada no Congreso da UGT, que apostades moito pola externalización do servicio. Non me gustaría ver nunca as traballadoras da axuda no fogar que traballan no Concello de San Sadurniño traballando nas macroempresas esas grandes que prestan servicios de atención aos vellos, porque esa xente sí que está en precario. É dicir, aquí estáse intentando millorar, como se fixo sempre, millorar as condicións de traballo dos traballadores do Concello. Manifestaron na Mesa Xeral de Negociación o seu acordo coa negociación, podían estar en contra. Se a parte económica estuvera en contra, pois non habería acordo. Estuveron a favor e aprobouse e hai un acordo. Evidentemente, o Goberno Municipal, ao haber un acordo na Mesa Xeral de Negociación, pois proponlle ao Pleno que votemos a favor dese acordo. Se o PP non quere votar a favor dese acordo, que voten o que queiran. Pero o que non vale é decir, quero que se lle suba a todos os traballadores e despois vir, cando aprobas os orzamentos, é dicir, é que gastades moitos no capítulo 1. Claro, é que o incremento que se lle fai aos traballadores vai ao capítulo 1. Non vai ao capítulo que se lle ocurra ao Goberno Municipal, vai ao capítulo 1. Se incrementamos o capítulo 1, se incrementamos o salario aos traballadores, incrementamos o capítulo 1, evidentemente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase a RPT. A modificación puntual, sí, a modificación puntual da RPT. Punto número 6. O punto número 6 era unha moción que presentou o PSOE ao Pleno, non está o voceiro, disculpo a súa ausencia, retírase porque despois, con posterioridade, presentouse outra proposta conxuntamente co BNG que é sobre o mesmo asunto. Por lo tanto, retiramos da orde do día o punto número 6 e pasamos a debatir o punto número 7, que é a moción conxunta BNG-PSOE sobre o 25N. Ten a palabra a portavoz. Ben, bueno, tócame expoñer como BNG en nome tamén do voceiro do PSOE que está ausente o texto da moción, que realmente se presenta en formato de moción, porque sí que é certo que volvemos un novembro máis a un pleno, acaba de pasar a data do 25 de novembro e a cuestión é que os datos e a realidade son dun alcance que eu, efectivamente, como recollo o texto da moción, teríamos que estar falando de situación
de emerxencia. Si estes datos... Só un minutinho, Mari Carmen. Teñome que ausentar por motivos de traballo, xa non podo estar máis no pleno. Sinto moito non poder escoitar o dos eólicos e outro tipo de emoción, pero sentindo moito teño que deixarvos, vale? Bueno, como decía, os datos reflexan unha situación de emerxencia. Mesmo falando da realidade, da peor expresión da situación de violencia, aquí na Galiza este ano xa superamos as cifras do ano 23. Non me vou a estender en datos polo miúdo, pero sí que mentres todo isto sucede, mentres aumentan o número de denuncias, mentres aumentan as solicitudes de protección, vemos como no escenario político aumentan e cada día teñen máis alcance discursos que, por unha banda, cuestionan esta realidade, relativizan a dureza e mesmo a existencia da violencia machista ou, por outro lado, pois discursos tibios que supoño que con intención de manter futuras alianzas políticas pois se poñen bastante de perfil ante esta realidade. E o peor de todo é que vemos como, incluso no ámbito da simboloxía, porque sí que é certo que os símbolos nos gobernos tamén din moitas cousas, vemos como no goberno da Xunta igualdade acaba relegada coa desaparición da súa Secretaría Xeral e pasa a ser degradada na súa importancia política. Pero tamén é verdade que o peor é que un ano máis nos vemos na situación de ter que reivindicar outra vez as mesmas cousas, cuestións básicas que teñen que ver co que acabábamos de falar agora mesmo, cando nós, os concellos, temos que cubrir e encargarnos de todas as cousas, e é verdade, porque somos a administración máis cercana á xente, a que lle poñemos cara aos veciños e veciñas, pero vemos como desde onde deben vir os recursos e as políticas, pois seguimos coa propaganda, cos datos baleiros e sin tomar as accións necesarias para a adecuada protección. A moción propón os seguintes acordos, que son reafirmar o compromiso do Concello de San Sadurniño coa loita contra as violencias machistas, desenvolvendo o conxunto de accións planificadas desde o noso plan de igualdade e cantas outras sexan necesarias no ámbito da nosa competencia. Instar a Xunta de Galicia a incrementar os programas de formación en igualdade e prevención da violencia machista, garantindo un especial alcance nos ámbitos sanitario, educativo, xustiza e servizos sociais, aqueles ámbitos onde con máis frecuencia se atende a estas situacións e destacando o educativo que debe contribuir a previr e modificar as crenzas nas que se asenta a existencia da violencia machista. Instar a Xunta de Galiza a dotar orzamentariamente un plan de reforzo para a ampliación dos programas de atención psicolóxica para mulleres vítimas de violencia machista. Uns programas que teñen horas insuficientes, un número de sesións límite ao que non se pode ampliar e que, por outro lado, entendemos que esta atención psicolóxica debería de canalizarse a través da nosa sanidade pública. Instar a Xunta a modificación do decreto 130/2016, polo que se establecen os requisitos e os procedementos para o recoñecemento e acreditación dos CIN, os recursos máis cercanos no territorio para atender e apoiar as mulleres vítimas, contemplando cuestións como que se estableza que ningunha muller teña que desplazarse máis de 15 kilómetros do seu domicilio para poder ser atendida nestes recursos, regular con criterios obxectivos as necesidades cuantitativas e cualitativas das persoas profesionais coas que debe contar un CIN, establecer ratios de persoal requerido en función da poboación obxectiva de mulleres a que debe atender, aos indicadores das demandas nese territorio e a planificación de actividades dese centro. Rectificar a decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas.
Vaia, despois señalamos. Para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servicio desde os Sergas con persoal suficiente e acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias e actualizar o protocolo de coordinación e cooperación institucional fronte á violencia de xénero na Comunidade Autónoma de Galiza con fin de dar unha resposta efectiva a todas as mulleres vítimas e, sobre todo, e merece ser nomeado, evitar a revitimización cando unha ten que ir unha e outra vez a repetir a súa historia cando ten que pasar por diferentes recursos. Do PP quere facer uso da palabra? Sí. En ausencia de Belén vou tomar eu a palabra. O primeiro que vos vou decir é a nosa sorpresa cando se nos presenta ao pleno e se nos presentan dúas mocións diante sobre este tema contra cando estamos pois no 25N, porque xusto o día da comunicación do pleno foi o día no que todos estábamos co 25N. Sinceramente, creemos que non é a mellor opción. Viñamos este pleno sempre cunha declaración institucional. Este ano non houve ningunha proposta que chegase ao Partido Popular para facela. Entendemos que houve dous bandos, o PSOE e o BNG, si se uniron para facer unha moción en conxunto, pero a nós non se nos chamou, co cal non estamos hoxe aquí ante unha declaración institucional, non porque non se chegara a un acordo para presentala no pleno, senón simplemente porque esa proposta ao Partido Popular non se lle fixo. E a verdade é que nós non queremos vir aquí 3 días despois dun día tan significativo para todos a escenificar controversia ou a escenificar que non remamos todos na mesma dirección. Eu, sinceramente, creo que é un tema indiscutible, que todos temos a mesma opinión, todos queremos traballar para erradicar a violencia contra as mulleres e, desde logo, aos termos que se usaron aquí por parte da portavoz do BNG, poñendo en cuestión que nós apoiamos este tema, que nós esteñamos con esta causa que é unha lacra para toda a sociedade, que nós relativicemos ou digamos discursos turbios, desde logo no tempo que nos levamos aquí sentados, nunca se nos fixo ningunha proposta en materia de igualdade nin contra a violencia de xénero que non atopase o noso apoio. Nós sempre participamos nos plan de igualdade cando así se nos comunicou, sempre participamos para que as declaracións institucionais levasen o conxunto dos concelleiros que estábamos aquí sentados e a verdade é que para nós supón un disgusto hoxe ter que vir aquí a discutir entre nós se ti fas máis, se eu faigo máis, se eu faigo e se eu non faigo. Eu estou totalmente de acordo co que acabades de decir. Hai que seguir poñendo recursos, hai que seguir poñendo medios e hai que traballar en todos os ámbitos da administración. Nós, como administración municipal, porque somos os máis cercanos aos cidadáns, certo, a administración autonómica, sexa do color que sexa, sempre ten que poñer máis recursos. Eu reconozco vos hoxe aquí que a Xunta de Galicia ten que traballar cada vez máis e mellor neste tema. A administración do Estado o mesmo, aínda que se obvia e non se fala dela en ningún momento, tamén hai competencias nese campo nas que a administración do Estado, sexa do color que sexa, ten e debe traballar nelas e, por suposto, que hai moitísimo que mellorar. Por suposto que eu hasta me atrevería a decir que é un tema no que imos para atrás. E temos culpa todas as administracións e de todos os cores. Pero a min dame a impresión de que hoxe quixemos plantexar aquí dúas cores. Unha que sí traballa para erradicar a violencia de xénero e outra que non traballa. E a nós tres, de verdad, nese casilla non os metades, porque a nós, sempre que nos pidades traballar
para acabar coa violencia de xénero, imos estar aquí. Pero o que non imos é hoxe nin debatir, nin confrontar, e imos vos dar a razón 100% en que hai que reforzar en todas as administracións e que hai que facer moitísimo máis do que se está facendo a día de hoxe. Totalmente de acordo. Pero non imos apoiar ningunha moción porque nós hoxe aquí esperábamos que tivésemos un acordo de todos falando e dialogando. E con nós non falou naide. Mira, Esther, hai cousas que non valen. Efectivamente, cando fomos á comisión informativa, a semana pasada, había unha moción registrada na orde do día. Non. Sí, había unha moción registrada na orde do día, que era a moción... Sí. Que non lo aclare secretaria. Eu non teño coñecemento deso. Había unha moción. Na comisión informativa había unha moción registrada por parte do PSOE. Non pasou. Bueno, vale. É certo que tomamos a iniciativa de falarnos con el. Non falou el con nós. Pero sí que é certo que vos vistedes a moción registrada. Ninguén impedía ter esta conversa, vale? Eu coméntoche como foi o proceso, vale? Eu cando digo que hai discursos que se poñen de perfil é porque existen. E non estou dicindo si son os vosos, os de Bolos 3, pero existen. No ámbito político, hai que decir que o Partido Popular, ás veces, públicamente, lle está tremendo a voz para falar de asesinatos machistas, de violencia machista. E fala de violencia doméstica, se está falando moito de tema... Eso existe, está nos medios, é público. E é algo que, fora de intereses políticos, non debemos de compartir. E, en especial, non o debemos de compartir, e coincido contigo, as mulleres. Sexamos do color político que sexamos. E eu recollo a túa palabra nese sentido. Eu tamén fago unha proposta agora aquí no pleno. Este mesmo texto que acabamos de presentar o facemos declaración? Agora non. Vale. Tiñámoslo que ter o 25N e tiñamos que ter diálogo. A imposición non creo que sexa a mellor opción. O diálogo funciona nas dúas vías. Realmente, e eu vou a decir como voceira do BNG, ante a situación na que estamos, valeirar de contido unha declaración xa non vale. Ou pon contido político e reivindicacións concretas, que é o que nos fai falta para acabar con machismo, ou non vale. E ese é o noso posicionamento. Ou ten contido político con medidas concretas que noutras declaracións houbo que quitar porque non nos gustaban, ou non hai declaración. E non me poño colorada como feminista. Un segundo, poido. Un segundo. Poderías hoxe vir aquí a acusarnos de valeirar de contido político se nos houvese presentado un texto para facer unha declaración para o 25N e nós o houbéramos valeirado de contido político. Como eso non pasou, eu non me sinto aludida por esa acusación de valeirar de contido político. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por unanimidade. Moción conxunta BNG-PSOE sobre a rehabilitación cardíaca. Bueno, volveme tocar a min defender a moción porque, evidentemente, Juan non está. Bueno, agardo, non sei se se vai a reproducir o debate anterior. A grandes rasgos, sin profundizar no texto, porque é un texto longo, con bastantes datos. O que se demanda é a creación inmediata dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol. Non é un dato que se lle pase por alto a ninguén, que a cardiopatía isquémica é a primeira causa de mortalidade,
que hai datos obxectivos que constatan pois que os programas de rehabilitación cardíaca pois contribúen tanto á recuperación da calidade de vida para as persoas que padecen este tipo de cardiopatía e que contribúen pois tamén despois a que vivan máis tempo en mellores condicións e a reducir pois, outros custes sanitarios. Esta demanda na nosa área parte, ademais, pois, dunha entidade que leva facendo moitísimo traballo a nivel social no sentido da prevención das enfermidades cardíacas e tamén pois, da mellora da calidade de vida desta enfermidade que despois deixa pegadas crónicas, e o que se propón ao Pleno de San Sadurniño é instar a Xunta de Galicia a creación inmediata dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol para dar servizo aos numerosos doentes de cardiopatías existentes na mesma. Esther? Imos apoiar esta moción. Nós tamén pensamos que o antes posible hai que crear unha unidade de rehabilitación cardíaca na área de Ferrol. Vos mesmos reconocedes na moción que as unidades de rehabilitación cardíaca conseguen magníficos resultados. Nós estamos totalmente de acordo, e máis, parece que a veces a Xunta incluso fai algunha cousa ben e nos fai todas mal, porque é unha boa cousa a creación desas unidades. En Ferrol non a hai e ten que habela canto antes, certo. Certo que agora mesmo está un plan director do Hospital de Ferrol en marcha e ese plan xa prevé unha planta dedicada á cardiosaúde. Sabedes que agora mesmo hai unhas obras considerables na nosa área sanitaria e iso pode dilatar un pouco o poñela en funcionamento, pero totalmente de acordo que canto antes hai que poñela. O noso apoio para a moción. Sí que nos gustaría, sinceramente, que me explicarades, se podedes, a coletilla que cando decides que a sanidade debería ser unha das principais preocupacións da Consellería de Sanidade. Eu, sinceramente, creo que a sanidade é unha das principales preocupacións da Consellería de Sanidade. Agora, se me puderades decir para vós cales son as preocupacións que ten a Consellería de Sanidade, que son, parece ser, totalmente alleas á sanidade, agradezcovolo. A ver, se é unha cuestión semántica, igual é unha dúbida que eu teño. Bueno, non sei se é mala redacción. Vale, vouche a preguntar unha cousa, Esther. A que sanidade acudes ti? A privada non é, xa xo digo. E a miña pregunta é, notas que cada día funciona mellor? Noto que hai moitas cousas que hai que mellorar, igual que no tema anterior. Pero digo, funciona mellor. É normal que no noso centro de saúde non teñamos médico cando menos 2 horas na mañán, hasta que temos que acudir ao PAC. É normal que o PAC se convertira no novo consultorio no que facemos fila por orde de chegada porque non tivemos médico pola mañán. É normal, é unha mellora na sanidade. É normal que cada vez aumenten as listas de espera, eso sí, que aumente a cantidade de diñeiro que derivamos á privada para que nos atendan antes. É normal. É normal que os nosos centros de saúde cada vez estean máis baleiros de especialistas como pode ser a matrona. É normal. Estamos moi preocupadas pola igualdade, pero é normal. Entonces, igual non é que a Consellería se ocupe de la sanidade, que se ocupe mellor, se ve pola cousa semántica. Expliqueicho. Totalmente de acordo que se ocupe mellor da sanidade. Ahora, que a Consellería de Sanidade se adica a outras cousas e non a sanidade, non xo compro. Que o ten que facer mellor, sí. Propoño que se incorpore a palabra que se ocupe mellor para que quede máis clarificado. Pode ser? Eu con que cambio eso debería ser polo é? Son de como? No, que non cambia. Bueno, avanzamos, que temos a xente esperando no pleno para intervir. Hai cousas que non se dan escrito, é dicir,
a Consellería de Sanidade, os dirixentes da Consellería de Sanidade non sempre miran pola mellora da sanidade. Ás veces miran porque a sanidade pública funciona peor, porque na sanidade privada hai moito negocio. Senón que lle pregunten aos grandes grupos de sanidade privada. Ese é un dos motivos polos que a sanidade pública cada vez funciona peor. Porque na sanidade privada hai un nicho de negocio importante. Eu afirmo, que corrixan o que queiran, pero eu afirmo. E temos aí o Hospital de Vigo, que está feito nun xeito que os que estamos detraendo fondos dos que tiñamos para a sanidade anualmente para pagarlle ás grandes constructoras que fixeron o Hospital de Vigo. Estamos hipotecados a 50 anos, sin que os culpables de todo iso aparezan na comisión de investigación que se fixo porque o Consello de Contas está dicindo que encareceu 400 e pico millóns de euros o proxecto. O sea, eu afirmo que os dirixentes da Consellería de Sanidade, a preocupación deles non é que a sanidade pública galega funcione mellor, senón todo o contrario. Aínda que puñamos no texto ese para que votedes a favor. Votos a favor da moción? Apróbase. Punto número 9, moción sobre os parques eólicos. Sobre este punto, o Concello está participando nunhas xuntanzas coas plataformas da comarca, plataformas do Ortegal, principalmente da zona do Ortegal, representantes dos afectados pola proliferación de parques eólicos no entorno. Hoxe aquí acompáñanos dúas persoas da plataforma do Ortegal para expoñer, cedémoslle esa palabra para expoñer o contido desa moción, o texto desa moción. Boa tarde, son Maribel Lorenzo, representante de Ortegal de Inón. Son Maribel Lorenzo, representante de Ortegal de Inón, e vou vos ler un pequeno texto. Temos que deixar de lado as ideoloxías. Estamos nunha situación desesperada, na cal a poboación rural está loitando por conservar un novo modo de vida, unha paisaxe e unha sostenibilidade futura. Queren quitarnos a terra e a alma. Estes 5 parques son centos de coiteladas no noso territorio. Todo se verá modificado. A nosa cultura, os negocios, a forma de vida, patrimonio por un suposto progreso, xustificado con produción excesiva centrada no noso territorio. Para as multinacionais somos unha zona de sacrificio, non polo ben común, senón por levar, en todo caso, beneficios para os accionistas. Propoñemos novos sistemas de aproveitamento dos recursos, como comunidades enerxéticas que reinvirtan a riqueza na nosa contorna, que fixen poboación e non condicionen os nosos fillos a emigraren ás cidades como Antano. Sabemos que somos unha alternativa de vida sostible e interesante para atraer novos veciños e combatir o despoboamento. Estos habitantes das urbes que non teñen acceso a unha vivenda, a un traballo digno, ven no rural como un lugar propicio para o desenvolver novos proxectos de vida, con grandes oportunidades. Este megaproxecto está baseado en leis anteriores á democracia e na súa tramitación están incumplindo dereitos constitucionais como a participación cidadá ou o acceso á información, chegando a situacións nas que moitos veciños non saben nin que son afectados. Atopámonos con portas pechadas en moitas institucións públicas, as cales supostamente traballan para nós, e non para estas empresas. Pero parece que nós somos os que nos temos que defender delas. Damos as gracias a todos vós por defendernos. Tomo unha licencia de modificar este poema do gran poeta Darío Xancabana. E venceredes vós, pero nós temos da nosa parte a costa, as aves e a coriscada. A faladora, Pico Ferreira, a capelada, o Forno dos Mouros, a capela de San Xoán de Mousteiro, a agricultura e a gandería, as bestas no monte, os lobos e o corzo. Venceredes vos, romperedes a infinda cadea que nos une coas traves do mundo,
pero nós outros mergullaremos a boca nos 1000 ríos de sangue que estercaron a patria. En noso partido militan todos os defuntos que nos poñen aínda a bosta nas tocas, o cheiro a arganzo nos fuciños, o trono da forxa nas orellas, a terra que xa son nas uñas e nas feridas de ferro, un negro chumbo e pólvora nos corazóns atribulados. Moitas gracias. Gracias. Toda esa palabra, María. Bueno, en primeiro lugar quería agradecer moitísimo a presenza das persoas que representan as plataformas de toda a zona do Ortegal. Quería nomealas: de Transición Enerxética Xusta de Moeche, Ortegal de Inón, Cerdido de Inón, afectados polos eólicos Vilaboa e a Asociación de Veciñas e Veciños do Couzadoiro. Sei que, ademais, levades saturando un bocacho este pleno coa intención de estar aquí, de dar arroupe a un texto que nace pois xa como un berro do territorio, como un enclave de territorio ante pois a sensación xa de indefensión dunha vaga eólica, dunha invasión eólica que está artellada pois para aproveitarse dun ben que temos aquí, un ben de todos, que é o vento, en favor, como ben decían eles, pois, de favorecer as grandes enerxéticas, unha vez máis en favor de intereses lucrativos para os poucos, que ademais moitos deses beneficios pois ben lonxe daqui van quedar. Un modelo eólico que aquí non deixa nada, que probablemente o que vai a deixar é un cambio definitivo e para sempre da fisonomía do noso territorio, que vai a afectar a sistemas productivos, a proxectos de futuro para un desenvolvemento sostible do noso territorio, que non vai a crear emprego e que ni siquiera ten a exixencia dun compromiso real cos territorios para o seu desenvolvemento social, económico, educativo ou da índole que sea. Ben a cambio de nada, a cambio, sí, de destrucción. Unha voz do conxunto da poboación na zona do Ortegal que, de alguna maneira, pois ven a reforzar ese berro que nós levamos tempo dicindo. A eólica sí, pero non así. O que hai que decidir, que o decidamos nos territorios desde atendendo aos intereses da veciñanza e non en contra da xente. Por parte do noso grupo tamén vou comezar agradecendo a presenza dos representantes das plataformas que temos hoxe aquí, incluso pedirlles perdón polos debates previos que igual se prolongaron un pouco máis do previsto. Pola nosa parte, totalmente de acordo que hai que deixar as ideoloxías a un lado e nós aquí hoxe, o que é o pleno do Concello de San Sadurniño, si imos estar da vosa parte. Podedes contar co noso apoio para defender o territorio rural e para defender aos veciños de todos os concellos afectados por unha maneira de instaurar a eólica que non é correcta. A min gustaríame acabar o debate sin ter que intervir, pero ten que intervir, fazme intervir. Primeiro, que as decisións, todas estas decisións son decisións políticas, evidentemente non hai algo establecido, non é un dogma de fe, non foi San Pablo o que dixo dos moinhos, nin cousa, son decisións políticas, e decisións políticas de organizacións políticas que teñen a responsabilidade de gobernar, e máis, a organización política á que ti perteneces, á que ti representas, nos orzamentos da Xunta deste ano, nun documento que se chama Lei de Acompañamentos, modifica o inmodificable para poñerlles unha alfombra vermella aos parques eólicos todos. É curioso, é dicir, a contradición, ás veces os que estamos en política activa, pois temos contradicións, pequenas contradicións que son pequenas. Ahora, contradicións tan grandes non pode haber, é dicir, vamos a ver, a proliferación de parques eólicos, falou a señora que presentou falou dunha terminoloxía que se leva falando desde os anos, desde
desde a Guerra Fría, desde a chamada Guerra Fría, que son zonas de sacrificio. Galiza está considerada unha zona de sacrificio para as grandes enerxéticas, co beneplácito dos gobernos central e autonómico, PP e PSOE. Claro, podemos dicir, non nos queremos meter en política, pois témonos que meter en política. A maioría dos parques eólicos que queren implantar nesta zona, coa disculpa esa, coa letanía esa para intentar crearnos contradicións, é dicir, para que funcione a Alcoa temos que poñer isto non é certo, é dicir, por exemplo, Mercadona comprou enerxía e non ten os parques eólicos ao lado de onde ten os Mercadona, non ten por que estar o parque eólico ao lado de Alcoa, nin da empresa que compre a enerxía directamente. Apostan pola zona sacrificio, por esta zona, porque teñen a alfombra vermella do goberno galego que foi cambiando principalmente a lei do suelo para que poideran montar parques eólicos prácticamente donde lles dera a gana. Como curiosidade, a maioría dos parques eólicos que están proxectados nesta zona, os componentes, cando, por certo, en Francia, para facer os componentes, para facer un parque eólico, para que che den unha concesión administrativa para aproveitar o vento que é de todos, oblígante a que un porcentaxe grande dos componentes, que é onde creas mão de obra, é dicir, se ti fates as fábricas de facer os componentes no territorio, pois creas mão de obra. Nos parques eólicos hai moi pouca mão de obra, salvo na construción. Bueno, pois en Francia obligan a que parte dos componentes, un porcentaxe grande dos componentes, se fabriquen no entorno. Aquí antes facíanse. Na Somozas había unha fábrica que tiña 400 empleados. Esa fábrica é que vai suministrar as palas para a maioría destes parques eólicos. Pero as fábricas tenas en Portugal. Claro, pero iso son decisións políticas, non é que os donos desas fábricas se lles ocurrira voume para Portugal, porque en Portugal, pois está, voume para Portugal por unha decisión política. Se lle dixeran, non, usted para ter unha concesión para un parque eólico ten que fabricar os componentes aquí. Pois xa non se iba para Portugal, ao mellor. Entón, son cuestións políticas, e por iso, a intervención miña da hora é por desterrar do debate político a tontería esa de decir non me quero meter en política. Iso diz que era unha frase célebre de Franco, haced como yo, non os metáis en política. Pero bueno, témonos que meter en política, que estamos nun pleno dun concello, non estamos no bar da esquina. Digo eu. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Antes de pasar ao punto 10, dar conta da remisión de información aos órganos externos, está no expediente a dación de contas. Punto número 11, dar conta dos decretos do 412 ao 533 deste 2024. Antes de pasar ao punto de ruegos e preguntas, hai alguma moción por vía de urxencia? Se non hai mocións por vía de urxencia, algún rogo? Eu teño un. Empezade un e despois o outro. Quen que irades? O meu é que de cara aos presupostos do ano que ven incrementedes a partida presupuestaria adicada ás becas escolares, porque vendo a resolución das deste ano entendemos que quedou moi curta económicamente con respecto ao que se proyectaba dar como máximo como beca por alumno. Sí. Primeiro, sabes que as becas escolares non é unha competencia municipal, aínda que non é da nosa competencia, da nosa incumbencia, e a pesar diso, facémolas. O Concello de San Sadurniño, eu estaba abrindo aquí para darche unha información. O Concello de San Sadurniño é un dos concellos que máis becas dá, máis que a propia Xunta de Galicia. Mira, por darche un dato nas solicitudes de becas para estudios posobrigatorios,
608, 304, 722, 760, 798, 684, 760, 722, 418, 722, 760, 684, 152, 722, 228, 418, 494, 646, 152, 190. Esas son as cantidades que levaron familias que teñen fillos en educación postobrigatoria de San Sadurniño. Non hai ningún concello en Galiza, estou dicindo, non hai ningún concello en Galicia que dé esas becas. Podemos dar máis? Sí que podíamos dar máis. Sí, claro, evidentemente podíamos dar máis. Se en vez de subir aos traballadores do concello 32.000 euros, eses 32.000 os dedicamos a becas, pois podíamos dar 32.000 euros máis, pero hai que priorizar. Pero con todo iso, aos de educación obrigatoria teñen beca todos os que levan a axuda da Xunta para mercar material. Bueno, pois todos os que solicitaron que cumprían os requisitos levaron 100 e pico euros, que é a mesma cantidad que dá a Xunta, que é a que ten competencias. A mesma cantidad que dá a Xunta, que é a que ten competencias. Podíase dar máis? Claro que podíamos dar máis. Podíamos dar moitísimo máis. Podíamos dar o que quixéramos. Non é da nosa competencia, salvo que a señora secretaria interventora, que a función dela é intervir os concellos, é posiblemente repararnos que non é unha competencia nosa, que non podemos destinar todos os cartos a unha competencia que non é nosa, aínda que seña da nosa incumbencia, podíamos. Claro que podíamos destinar moito máis. Somos un dos concellos de Galicia que máis porcentaxe dedica a becas escolares por habitantes e por orzamento. O PP está dicindo que dedicamos máis. Nós recollemos o rogo. Estaría ben que nos presupostos da Xunta que están agora en debate e que están en aprobación estes días, pois puxeran algo máis tamén. Eu teño un rogo que eu penso que é un problema que incluso teñen nesa bancada moita xente, non? Temos un problema moi grave que se acerca moita xente a min como concelleiro, non? O lobo arredor de aquí, non? Eu quería que se pode tomar unha iniciativa de facer algunha protesta, falar con os demais concellos, coller a iniciativa a nós ou a alguén, porque nadie fai nada, non? Estános todos os días masacrando todo alrededor das casas, pois non sei que se podría facer. Pois o mesmo que temos con os eólicos aí, unha pancarta, pois facer algo, poñer logo sí, pero así, non. Algo, facer algo. Tomar a iniciativa, non sei que vos parece, porque se estades, penso que o sabedes como a min, todos os días están aparecendo casos todo alrededor, en todos os concellos limítrofes, se coller unha iniciativa a falar con os demais concellos e facer algo en este respecto, non? Sí, eu concretamente estuve non hai tantos anos, antes da pandemia foi, non me recordo en que ano fora, coa directora xeral me parece que era a directora xeral da Conservación da Natureza, porque, bueno, hai cuestións que son sensibles, socialmente son sensibles, non podemos... O conto do lobo é un conto que ven desde hai moito tempo, incluso hai o conto de Caperucita, non? É un tema sensible, é un tema fácil de recurrir á demagoxia tamén co tema do lobo, é un tema difícil de abordar. O tema difícil de abordar, porque nós non temos a capacidade legislativa, os concellos non temos capacidade legislativa, non poñes no mismo nivel que os parques eólicos, porque nos parques eólicos, por exemplo, os concellos dan licencias para o camiño, os concellos no seu territorio e tal. O tema do lobo é unha cuestión que están legislado a nivel europeo, é unha directiva europea, no que o Estado español, en algunhas zonas do Estado español, está creando problemas a fauna salvaxe, é que é unha cuestión que están abordando desde as consellerías das distintas comunidades autónomas, porque é unha cuestión que ten competencias tanto o Estado, porque é unha directiva europea que ten que cumplir o Estado español, e as comunidades autónomas. Claro, os concellos que é o que podemos facer? Pouco. A nós, a demagoxia non nos gusta, co tema do lobo. É fácil dicirlle aquí nesta bancada, decir desde unha preocupación desta bancada, hai algunhas persoas que teñen gado. Claro, por iso me refería. Ten unha preocupación. Penso que terán preocupados como os demais. Sí, bueno, pero este home está máis preocupado, entre outras cousas, está preocupado polo tema do lobo, pero sobre todo está preocupado porque a carne, en vez de valer
4 euros non valga 7. Se valera a carne 7 euros, pois, bueno, é máis levadeiro que che coman un becerro ou dous o lobo, se che vale 7 euros. Non obstante, a preocupación que teñen os concellos, os que temos a responsabilidade de gobernar os concellos, coa fauna salvaxe, que non é un lobo sol, fauna salvaxe hai moita, pois transmítese ás administracións superiores, pero sin recurrir á demagoxia. A proposta que estás ti poñendo hoxe aquí é puramente demagóxica. É demagóxica. O sea, non temos un problema encima da mesa, os que temos animales. Os veciños non teñen problema ningún con Sí, que teñen problemas. Somos a administración máis cercana á xente e hai un problema e non temos que facer nada. Temos que calar. Desde aquí non podemos facer nada. Nos dos concellos. Pero como falábamos antes deste punto, estábamos dicindo da política, da acción política, ti que formas parte dunha organización política, non é unha ONG, é unha organización política, non ten nada malo, és concelleiro do Partido Popular, és representante do Partido Popular neste pleno. Podes dirixirte ao señor conselleiro, á señora conselleira, perdón, de Medio Rural, e dicir o problema que hai. É dicir, é máis fácil que poño a pancarta. Máis fácil será que os concellos se unan e fagan unha proposta todos, non? E cal é a proposta que pose encima da mesa? Hai que tomar unha solución. Como tomaron cos gatos en Caranza, a esterilizar algo ou facer, ou non sei, algunha proposta terán para sacalos. Non sei. Algo habrá que facer. Pero quen ten que facelo? Pero, coño, terá que facer. Nosotros teremos que ser, manifestarnos, porque se non nos movemos... Que hai que facer? Que é o que hai que facer e quen non ten que facer? Pois que non tiña que facer secundino. Tira o alcalde e te así que un problema que hai que solucionar, non? Que temos o lobo no medio das casas. Pois habrá que mandar ao organismo que sea, non é igual que proteste eu, que proteste eu como veciño, a que protestemos os concellos. Non podemos chegar á simplificación do debate. Non podemos chegar á simplificación do debate e a meter medo... É que non é un debate, é un problema que temos. Non é un debate. Non é un debate. É un problema que temos. Se queremos facer algo, facemos, e se non queremos facer como administración, pois non facemos. Porque un veciño, por moito que faga, non fai nada. Unha administración é unha cousa xa máis. E varias administracións xuntas, pois fan ruído. Se non queremos facer, non facemos. Non pasa nada. Varias administracións terán que solucionar os problemas. É un roubo, non era outra cousa. Tampouco é demagogia, nin é nada. É un problema que temos. Teño unhas preguntas. Para Manolo, por exemplo. Non, pero as preguntas faz o alcalde. Pois, señor alcalde, o outro día fixen un ruego a Manolo do curso de fisiosanitarios. Non sei se mirou algo, como temos... De fisiosanitarios? Sí, para os sulfatos, os cursos. Fitosanitarios. Non sei se temos algo avanzado, non temos... O que se mirou, porque eu creo que eso faláramos no pleno anterior, que hasta ahora a Xunta daba cursos gratuitos, non? Cambiou a política e eu o que estou intentando é buscar unha solución que siga sendo gratuita. Non sei onde hai que buscar a financiación, pero o que facía antes a Xunta xa non fai. Por lo tanto, haberá que buscar a maneira para poder facer ese curso que sea gratuito. O outro é fácil. O outro é chamar unha empresa, xuntar xente, sodes 20, paga que iso fai unha asociación de vecinos. Calquera pode facerlo, non? Porque é xuntar a X xente interesada, cobra a empresa tanto e paga tanto, non? Aquí o ideal sería que fora gratuito. Entón, niso estou. Ok. Máis preguntas? Teño. Esther? Eu quería che preguntar se hai algunha posibilidade, agora mesmo estamos traballando coa biblioteca en horario de tarde, 2 tardes, se hai algunha posibilidade de que pudese ser horario de tarde os 5 días da semana? Sí. A partir do mes de decembro xa vai abrir todas as tardes. Outra cousa, porque... Está non por unha cuestión, está por unha cuestión de baixa laboral da persoa que estaba na biblioteca. A ver, eso, sabemos que hai unha baixa detrás deste cambio de horario, pero tamén entendemos que para a xente que estudia pola mañá e quere recurrir á biblioteca pola tarde, pois os horarios de tarde son moito máis beneficiosos que os de mañá. Por iso, preguntábamos pola posibilidade de abrila todas as tardes. Vou vos preguntar tamén, porque a verdade é que recollen algunhas queixas, pero non o sei, prefiro que mo digades vos,
con que frecuencia se limpa o pabellón municipal? Falo dos baños e falo dos vestuarios, sobre todo. Todos os días. Todos os días temos un contrato, como sabes, un contrato coa empresa que fai a limpeza dos edificios públicos. É certo que o pabellón, posiblemente nun novo contrato, teña que ter unha intensidade máis alta de limpeza, entre outras cousas porque agora estáse utilizando o pabellón para moitas horas de recreo, que se ensucia máis o chan do pabellón, pero estáse limpando todos os días. Vale, pues Pero posiblemente nun novo contrato haiba que intensificar máis horas, dedicarlle máis horas, porque o horario que ten faise escaso para a utilización que ten o pabellón. Teño que lembrar tamén de que o pabellón é un uso compartido, educativo e municipal. Hasta o ano 2010, a limpeza dos colexios públicos levaba o Concello. Nós tiñamos un contrato cunha empresa na que limpaba o colexio e limpaba o pabellón. A partir do ano 2010 asumeu a Xunta, como tiña que ser, asumeu a limpeza dos colexios dos CPIs, non dos colexios de primaria, pero dos CPIs, e a Xunta asumeu o contrato que tiña o Concello. Pero asumeu o contrato que tiña o Concello e exclueu o pabellón, co cal o Concello tuvo que seguir mantendo o pabellón. Que o lóxico sería que cando menos compartira parte dos gastos de limpeza a Xunta, porque parte do uso do pabellón, posiblemente o uso que máis orixina que haiba que limpar é o uso educativo. Pero en uso educativo non usamos nin baños nin vestuarios, ou sí? Home, os baños, supoño que os nenos iban aos baños ás veces. Os vestuarios limpanse todos os días. O problema non son os vestuarios, o problema do tempo de limpeza do pabellón é pola pista, a pista que é unha pista de moitos metros cuadrados. Outra pregunta. Como vai o tema das obras que íamos a facer na piscina? Pois vai como está previsto. Aprobouse, se non estou engañado, que me corrixan se non é así. Penso que se aprobou hoxe non, débese aprobar mañán no pleno da Diputación o convenio, asinarás o convenio, pero nestes momentos o Departamento de Contratación do Concello está co procedimento de licitación da obra. Como corresponde, é dicir, non poderíamos levar outros ritmos. Os ritmos nos marca o Concello. Vale. É que creo que máis ou menos deberon pasar 9 meses desde que trouxemos aquí a pleno a aprobación do convenio coa Xunta, pero vale, se todavía está sen asinar, dependemos de outra administración. Claro, entre outras cousas, porque non é coa Xunta, que é coa Diputación. Que dixen a Xunta? Perdón, é que como leva a culpa de toda a Xunta xa interioricei. Non, vale, que asinamos aínda mañá o convenio coa Diputación. É difícil firmar convenios coa Xunta porque a Xunta firmos normalmente con todos con concellos do mesmo signo. Creo que non foi tanto que asinamos un para a compra dunha nave. Coa Xunta? Estás equivocada. O que pasa é que ti contenche e quedaste con mal. Estás equivocada. Estás equivocada. Ademais de ser un préstamo, chámase Fondo de Cooperación Local e tiñamos dereito a ese fondos. Dille que che expliquen ben, que che poñan ben as notas. Simplemente que ler a página web do Concello e xa se sabe. Claro. Bueno, por parte do público, se hai algunha pregunta. Eu agora que sale o tema do pabellón, o que si creo que sería conveniente era ou poñer máis papeleras ou papeleras de máis capacidade, porque un día de partido non chega a nada. Sí que é unha cuestión que se percibe os que vamos habitualmente ao pabellón, que eu vou habitualmente ao pabellón,
detectamos que as papeleras que se quedan escasas, sobre todo cando hai moita xente. Mas, bueno, pois levántase a sesión.